O presidente da Mancomunidade Barbanzarousa xunto coa xerente da entidade e o alcalde de Rianxo visitaron esta mañá as obras do Museo do Mar nesta localidade. O proxecto que encara a súa reta final ten por obxectivo habilitar aulas permanentes e temporais para usos enogastronómicos que permitan poñer en valor e ofrecer aos visitantes os produtos do noso mar e da nosa terra a través da colaboración público-privada. O que estamos facendo aquí no plan de sustentabilidade é unhas aulas enogastronómicas onde imos deixar que tanto as empresas privadas como dende a administración pública se fagan diferentes eventos, diferentes demostracións, degustacións, catas de viño para mostrar a nosa gastronomía, a nosa enoloxía e poñer así en valor os nosos produtos, tanto frescos como en conserva, como tamén os nosos viños da ISP Terras do Barbanza e Iria. As aulas de uso enogastronómicos disporán de equipamento como unha cociña industrial con 2 postos de traballo, pantallas con proxector, paneis informativos ou unha rexa móvil para separar estes espazos do conxunto do museo, co fin de poder ter horarios diferentes. Non hai que esquecer que nestas aulas haberá obradoiros de cociña, degustacións e catas comentadas, show cookings, presentacións de produtos, etc. Para a execución do proxecto procederase á rehabilitación do patio e do inmoble, coa renovación da cuberta, das fachadas exteriores e da carpintería externa, así como do pavimento de madeira danado do interior. Procederase tamén á renovación do sistema de climatización e auga quente e melloras na accesibilidade, como a eliminación do chanzo da porta da entrada ou a reforma dos aseos. O que tamén nos permite incorporar esta actuación ao plan é rehabilitar o noso Museo do Mar. O Museo do Mar hai máis de 20 anos que foi aberto, por tanto, afortunadamente, o uso que ben tendo foi motivando que a día de hoxe presenta unha serie de necesidades e, ademais, tamén, evidentemente, a maneira de divulgar, de transmitir os coñecementos históricos cambiou, e entón tamén entendemos oportuno actualizar todo tipo de contenidos, actualizar todo tipo de ferramentas para facer esa divulgación. Por tanto, tamén no marco deste plan podemos rehabilitar 20 anos despois, máis de 20 anos despois, un edificio tan característico de Rianxo como é o Museo do Mar e tan necesario para transmitir, como comentaba, ese pasado e tamén esa nosa identidade. A actuación forma parte do Plan de Sostibilidade Turística en Destino Barbanzarousa, no que se inclúe tamén o Museo da Salgadura en Ribeira, as visitas inmersivas ao barrio dos Cataláns na Pobra e o Museo da Conserva en Boiro.